Buscaba eu neste caso un pouco unha referencia á cociña italiana, no?, da que falan sempre Detective Brunetti, no? Vale? Fixe unha lámina cunha xelatina vexetal. Temos unha galleta de mantequilla. Vouvos a contar a verdad. Esa base de queixo, xelatinas e nata. Desde logo, aos galegos nos gusta comer, como parece ser, digamos, á vista das centos de festas gastronómicas que temos, e mentres comemos nos gusta falar de comida, porque digamos, o pracer da inxesta se incrementa cando se evoca e cando se conta ben. Son innumerables as referencias culinarias ao longo da historia da literatura, pois desde Platón, Petronio, Dickens, Gogol, Rabelais, Pardo Bazán, Neruda, Yourcenar ou Vázquez Montalbán. Quizás a gran figura da nosa literatura que tratou as cuestións da cociña foi Álvaro Cunqueiro. Bueno, el foi quen mellor mostrou un pouco o surtido de delicias da cociña galega e tamén quen advertiu, digamos, da nosa debilidade pecaminosa pola gula. Yo creo que hay una enorme brecha entre la comida realmente interesante y la comida, digamos, exhibicionista, por así decirlo, ¿eh? Yo creo que todo este gastroporno en la televisión, la verdad es que yo ahora no me gusta nada, no me gusta nada, porque la comida, que yo creo que es nada más que un elemento de una vida normal, decente y digna, pues todo este gastroporno coge la comida y la pone en una categoría completamente diferente y de repente, pues tú resultas ser más importante porque tienes un gusto gastronómico más sofisticado. La verdad es que a mí me parece esto rarísimo. Y porque en mis libros la comida siempre está relacionada con el amor. Porque en Italia, al igual que en España, la comida es equivalente al amor. Los estadounidenses, los ingleses, no entienden lo que es la cocina. Tenemos que aprenderlo. Y esto puede ser una profunda diferencia entre la cultura de ustedes y la mía. Ustedes no tienen que aprender sobre la comida, nadie les enseña nada. Sencillamente crecen dentro de ella, comiendo una comida fantástica. Los italianos también. Nosotros no entendemos este concepto hasta que viajamos fuera de Estados Unidos, del Reino Unido. Tal vez esta sea la diferencia. Gran parte de lo que Estados Unidos y el Reino Unido conoce sobre la comida, pues entra por la cabeza o por el oído, pero ustedes lo que saben entra por la boca, lo comen, lo sienten, porque lo llevan comiendo toda su vida. Es como nadar, ¿eh? Nosotros aprendemos a nadar y ustedes pues sencillamente se lanzan al agua. O trampantoxo quizás foi a primeira tipo de experimentación que ten que ver ca cociña, e a cociña ten que ver tamén con moitas outras cousas, como ben falaba dona León, non? Ten que ver ca vida, non? Sin Ceres nin Baco, sin a deusa da comida e o deus do viño, Venus enfríase. Vamos a facer un pequeno homenaxe ao primeiro trampantoxo da historia. Vale, pois o que vamos facer é un flan de ovo, partindo do ovo. Tiven que facer un molde para facer un huevo. E o resultado foi pois unha cáscara de ovo. Con que material está feito o ovo? Está feito con manitol, é un azúcar. Temos por un lado un sifón no que fixemos un flan, o trituramos, o metemos en Thermomix e vamos a encher este ovo. Temos un tofe, o cal vamos a introducir dentro tamén. Temos un biberón con caramelo e vamos a engadir un poquiño de nata. Ao fin e ao cabo, un flan. More. Puedes llevar el plato si quieres. Gracias..